Voto. Aquí escoitamos. Está chegando o barco aí a hospedeira. Hola. Collede asentos, por favor, que imos arrancar. Hola, moi bon día, benvidas todas e todos. Hai moitísimas cosas que nos gustan aquí na Piruchela, moitas, pero hai dúas que nos gustan especialmente. Unha delas é comer, é evidente que nos gusta comer, e outra delas é que nos gusta a boa compañía. Gustanos reír e personas que nos fagan disfrutar de ratos moi agradables. Aquí reímonos de todo, bueno, de casi todo. De Santa Piruchela non nos reímos, pero do resto reímonos absolutamente de todo. Vou encender a máquina, que senón isto non vai. O noso convidado de hoxe cumple con todas as premisas do que máis nos gusta na Piruchela. É unha inmellorable compañía, fainos rir, gustalle a comida tamén, non o oculta, verdade que non? Moito, moito. Así que máis que digamos, Xosé Antonio Touriñán Rodríguez é o convidado perfecto para unha das nosas pirucharlas. Moitas gracias, Touri, por visitar a Piruchela, moi benvido. Gracias a vos, primeiro, e disculparme polo retraso, por vir tan xusto. Nin o mesmo. Nada, non hai que dicilo. No, pero bueno, eu pido disculpas que me enseñaron na casa que hai que ser educado. Bueno, pois, gracias por permitirnos que te sometamos a esta pequena tortura. Vamos a empezar por chamarte Touri, así, con toda a cara do mundo, porque unha vez que alguén entra pola porta da Piruchela xa é da casa, co cual xa entendemos que nos queres un pouquiño. Gústame moito, eu creo que xa son Touri para moitas casas, porque botei moito tempo metido nas casas, máis que algún familiar, me parece. Así que é un gusto que se me trate con esa familiaridade e con ese cariño, así que eu encantado. Bueno, vou vos decir unha cousa antes de empezar, falarvos un pouco da figura de Touri e logo xa o vamos a asediar a preguntas. Sí que vos quero decir que se en algún momento vos apetece preguntarlle algo, igual que permite que o torture, vai permitir que o torturedes vos. Sede cariñosos e listo. Totalmente, veño disposto a contar toda a verdade e nada máis que a verdade. Bueno, Xosé Antonio Touri naceu en Castelo, en Culleredo, aló polo 1980, e comezou a súa andaina como Touri a partir do ano 2002. En principio, cos dous de sempre, onda Marcos Pereiro, e fruto desa unión agromaron as inesquecibles cantareiras de Ardegullo, Mucha, Nucha e Carmucha, que nunca coñecimos, desafortunadamente, igual en algún momento, e de aí, pois, o salto á Televisión de Galicia, que aínda que agora pareza imposible que houbera cousas ben interesantes, é unha cousa extraña, non nos cadra, pero houve un momento en que foi unha efervescencia de cousas impresionantes. Touri ten participado en cousas ben interesantes, moitísimas, pero, bueno, que nos queden na memoria cousas como Luar, Land Rover, Era Visto ou Era Europa. Galicia, Era Europa. Saleu-me aí o comercial sin querer, Bueno, se mandan algo de cartos para poder como paparota, decimos Era Europa varias veces. A través da tele apropiámonos todos da figura de Touri, xa é noso, pero nela hai máis que tele, porque nestes 20 anos de carreira xa probou un montón de cousas, xa tele moita, de moi diversos tipos, e por exemplo no cine, xa todos adoramos a Sabonis, o queremos como se fora da casa tamén, e demostrounos que sabe facer de malo, malísimo, inclusive en Fariña, onde deu hábitat a Paquito Charlín. Pero no teatro... Malo é tonto. Malo é tonto, hai todo que decirlo, sí, pero bueno. Un pouco aparvado, tipo. Non sei que será peor. Casi de ser malo con... Sí, de ser malo. É peor ser malo e parvo, a verdade. Ser malo e parvo. Sacar el malo, pero sacar el proveito. No teatro tamén é un fenómeno. Está máis que arrasou con Somos Criminales, onde Carlos Blanco, chegando a mover, bueno, eu saquei por aí a cifra de 120.000 personas, non sei se sería, pero pode que se achegara.
Eu nunca conseguín verbos, con eso digo lo todo. Sí, Nunca conseguín entrada. Non sei, a xente debía de estar co dedo aí. Van sacar as entradas e xa. E non había posibilidades. Pois Pero dimoslle bueno, voltas á cousa. Díchelle moitas sí, foi un voltas. montón de xente, non sei se exactamente... Esa cantidade, Igual, pode personas ser. non había tantas, pero xente por aí. Xente, sí. Persona seguro que... Bueno, eso habría que ver xa en cada caso, sabes, cada un. E agora está con Amoriños, con Perdomo, co que xa participaron e están xirando novamente. Bueno, por si isto fora pouco, quedalle tempo para ser produtor, guionista e tamén director. Co cual, bueno, non Son sei. cargos, que pode ser etiqueta, Aí como está. agora hasta CEO, pode ser tamén. Pode ser CEO. Ahora está medio de moda ser CEO, que me gusta moito, sobre todo para os que somos galegos, que é como CEO. a ver cielo, non Ah, en castelán, qué bonito. porque che a ver CEO. Ai, Eso é bonito, é bonito. así con cariño. Póñense palabras, pero ao final, perdón por cortarte, non No. sei se queres que vaya cortando, digo, Corta. ao final é un pouco, entendo que aquí o entendedes ben, estar metido en liadas. E liarte, e da igual en que ese lugar te poñan, e sobre todo, pois a mí sí que me gusta ser o que lío aos demais, entón eso chamase produtor, director, non sei que, pero non é máis que iso. Agora mesmo que eres máis? Xa vamos a entrar en Fariña. Non sei se te cansa, non? Que utilicen a... No, cánsame pensar que son todo eso e dixe, ahora queres máis, porque aí estabas falando fai un momento aí de que levo unha época, unha temporada que non paro de facer cousas moi distintas, veño de acabar unha serie que se chama Lobo, que é para Netflix, con Tosar de prota, e ao mesmo tempo estamos facendo un programa para a Televisión de Galicia tamén, porque xa facía tempo que non traballaba na Televisión de Galicia, entonces que querían que volvera, pero dixen sí, pero facemos nós o que nos dé a gana a nós, e en principio deixarnos, será unha vez, e despois se non lo quitará, pero estamos facendo un programa así de humor e tal, e aí sí que é máis todo eso, produtor, guionista, director, non sei que, e estou bastante cansado, porque levamos todo este mes grabando casi todos os días. E con perdón, os fins de semana que para min, digo che que é o máis relaxado porque é unha festa, subimos ao escenario e pasamos moi ben. Eu sempre digo que eu debería pagar unha entrada porque estou no escenario partindo un cu todo o tempo con el porque é verdade que é un fenómeno. E non sei o que son non sei, son autónomo por agora, hasta que me teñan que levar, que despois necesitarei alguén que me leve. No, pero, pois, Non saberías con que non sei quedarte. como decirlo, non sei. No, seguramente xa non podes disociar ningunha desas partes. Creo que Entendo eu, non? no meu caso, a maioría das veces vai todo xunto, eu que che decía que vai todo xunto porque nós temos a nosa produtora, nós facemos os nosos espectáculos, producímolos, inventámolos, todo eso, agora tamén nesta parte tamén máis televisiva igual está nos deixando facelo nós, igual cando me toca para estes proxectos que veñen de fora, normalmente, pois como Clanes ou como Lobo, que vos estaba contando agora, pois é a parte onde podo dicir que son un pouco só actor. Vou ali, traballo, a verdad que é un gusto, non tens que pensar, nin, sabes, solo saber o que hai que decir, estudiarlo, e chegas ali, decilo, e, polo medio, pois, a mí non me quitan de facer alguna tontería, de facer a mona, e todo eso, pero divirtome moito. Pero a responsabilidade ven do outro todo e é o máis cansado. Temos que falar das cantareiras. Sí, por favor. Non queda outra, que volver ao debullo e que nos fales do moito que lle debes a Mucha. Poderás deixar de pagarlle algún día, saldar a deuda con ela? Creo que non, creo que son o xerme de todo, son as santas, digamos, eu se teño que poñer unha santa na miña casa, pois hai que poñer esas dúas señoras, no meu caso a Mucha, porque era a que me tocaba máis de cerca, a que lle rezo todos os días é do que máis orgulloso estou de todo o que levo feito, porque realmente naceu de nós, naceron de nós eses personaxes, naceron de andar en tabernas, en bares, antes de grandes Eu que nos teatros. contes, porque escoitei algunha vez por aí que contaches como naceron e eu creo que era ben que nos contaras como naceron as cantareiras, porque realmente naceron no ano que Rosa de España foi a Eurovisión, e hasta, non sei se sería aquela noite, porque xuntámonos cuns amigos, con Marcos, na casa de Marcos, fixo caldo realmente, había caldo e cervezas, era o que había,
E aquela noite, que a tontería de que íbamos ver Eurovisión todos, mentras estábamos na xuntanza, pois puxamos uns panos na cabeza e collemos unhas pandeiretas e que a canción de Rosa fixamos aquele You Olivia Celebration, que despois xirou tanto, creo que ainda o aproveitamos nós máis que a Rosa, que pobre non sei onde anda. E daquelo, pois daquelas cantarillas, pois naceu todo, daquela noite naceu un pouco todo, porque ca historia de Somos dúas irmás, non sei que veñen primeiro eran de Verdillo, porque nós nin sabíamos que existía un sitio que se chamaba Verdillo, porque chegou a nai de Marcos, viu uns vestidos así, e dixo, ai, Dios mío, as cantareiras de Verdillo, pero xa nos gustou, e despois había Verdillo en Carballo, que son as cantareiras que dan moito tempo, pero nós non coñecíamos, sei que iba moito ao lugar, por eso dixo a nai de Marcos, nós víamos menos lugar que ela. Empezamos a actuar chamándonos as cantareiras de Verdillo hasta que chegaron un día dúas persoas a Carballo, unha actuación que tomamos en Carballo, e dixeronnos, somos os abogados das cantareiras de Verdillo. Cando empezamos, as primeiras que salimos na tele, poñía cantareiras de Verdillo en supermarkets. E chegaron dúas persoas dicíndonos eso, que nos iban a demandar porque estábamos usando o nome de Superben. Quero dicir, todos nós cagaos, pero cambiámoslo, non tiñas problema, e despois resulta que era a técnica de cultura de Carballo, máis outro dos técnicos dali, que, bueno, tamén moi amigos a día de hoxe, igual que as cantareiras de Verdillo, tamén estuvemos na súa asociación actuando naquel tempo despois daquelo, que foi moi guai, pero dai veu de cambiar o nome a Ardebullo, que sona a calquer lugar de Galicia, pero miramos e non había. E agora é genial porque Ardebullo creo que hai, non sei cantos Ardebullos hai, pero tantos como cabezas, non? Cada un ten o seu Ardebullo na súa cabeza. Eu creo que o máis bonito que facía Mucha Noche era contar as vivencias daquela aldea, daqueles personaxes, e todos temos un lugar para situar todas aquelas historias que seguramente é o noso lugar, porque eu contaba o noso lugar, porque eu cando contábamos, para min, cando falaba do río de Lavar era o meu río de Lavar de Castelo, cando falaba de ir ás Troitas era o río dali das Troitas. Pois seguramente a xente que escoitaba ten os seus lugares para que fora Ardebullo, e iso é o máis maravilloso. E o buraco do monte de onde o sacaste? O buraco do monte, pois non me digas, é que hai cousas que eu xa medio non me acordo, e foi a tontería de empezar con esta historia do burato do monte, e empezábamos co burato do monte, e unha delas daballe medo, e daquela sola era a gracia do burato do monte, e outro día ocurriu-se-nos caer no burato que había entre os dous escenarios de luar, caer no medio, e fixo gracia, e debimos caer 4 ou 5 veces programas, estas cousas que cando funcionan as movidas non sabes de por que e de onde aparecen, pero o burato do monte foi unha historia como de con que metes medo, igual que ven o lobo, pois o lobo, pois nós inventamos o burato do monte, supoño que o mesmo, todo o día terá un medo de caer nun burato no monte. Pois é un medo que temos de sempre, non? Nós os que vivimos no rural, pois de aí nace e... Non che sei, é que é moi difícil explicar as cousas... Como xurden certas cousas que se quedan e son naturais ao final. Son sin querer, quero dicir. Non sei que era o que decía para moitas cousas na vida, ou é moi fácil, ou sai así, ou é imposible. Por moito que queres facer, as cousas cando teñen que ser son, e cando as forzas, cando ti crees, eu se fago isto e fago isto vai funcionar. Non é verdade. Non hai unha fórmula matemática. Entón, creo que o ingrediente clave, o máis importante é, para o noso oficio, disfrutar. Rirte, pasalo ben traballando. Creo que para todos, pero eu como non... Quero dicir, tampouco dedico a isto porque de traballar nunca me gustou moito, entón dixen eu, pois a ver son capaz de vivir do conto toda a vida, e non me vai mal tamén. E foi un cambio, debes ese cambio ese xiro na túa vida, non? Porque ti realmente estudiaches filoloxía galega, en teoría ibas a ser mestre, fixeches as prácticas e xa che pareceu suficiente. Sabes, toda a miña admiración para os mestres e as mestras e tal, porque eu fui fazer as prácticas, estudiei filoloxía galego-portugués, que podería ser profesor de galego ou de portugués, espero que non, pero de galego. Fui fazer as prácticas do instituto cando vin o que tiñan que pasar esas personas, dixenme normal que teño aquí a Mucha Noche para ver se vou tirando para esperar.
Pero é verdade que ese era o camiño, Despois tuvemos a sorte, tamén o digo, que foi sin querer, porque foi xogando, de que aquelas dúas señoras nos levaran ao que hoxe é a miña profesión, que é traballar en todo isto, pero foi sin querer. Eu sempre digo, a profesión escolleu a min. Non fun eu que escolleu o que quería facer. Hai xente que desde pequeno xa diga, eu quero ser artista, eu quero... A mí dame moita Pero ti artista algo xa había detrás, porque en realidade é certo que non te veías como tal, eras tímido, pero ti tiñas pensado ser artista, porque quixeches ir a facer bellas artes, non? Estás super informada, Intento forrar nas entrevistas, pero neste caso foi moi divertido, porque tes anécdotas estupendas como esa, por favor. A verdade é que sí, que a miña primeira opción cando eres un adolescente e non sabes ben o que queres facer da vida, cando acabei COU, a selectividade e todo eso, pois o que quería facer era Belas Artes, era en Pontevedra, pero había unha prova de acceso, que foi o que me matou a min. Porque, sí, porque era unha época moi difícil, porque, sobre todo tamén porque en Carral salías os domingos, e a prova de acceso era o lunes pola mañá. E eu dixen a miña nai, vou tomar algo e volvo, que mañán temos que ir a Pontevedra, hasta non tiña carnet, tiñame que levar ela, todo isto. E cheguei, cando me chamou ela, de temos que marchar para Pontevedra. E claro, eu non sei, non me acordo de nada, só me acordo de estar ali, de levar unha tabla e un bolsiño, un bolsito que na miña vida ando ben con esas cosas, con carboncillos, que sei que me emperrei, e lle dixen a miña nai, no, solo levo isto. E levei un bolsillo de carboncillos e un papel en blanco, había que levar un obxecto tamén para dibuixalo, e un copillo do lado, porque nin obxecto levei ni nada. Acórdame que era unha cabeza dun cabalo, había dúas probas, fixen a cabeza do cabalo e a segunda marchei vomitar ao baño, marchei para a casa. E aí foi onde dixen eu, abandonei a miña carreira artística plástico, eso abandoneina, retomareina en algún momento, pero desde aquela non volví nin a pintar, nin a dibuixar, nin a nada deso. Non tes tempo. Non teño tempo, a verdade que non teño tempo. Non, deixo, e tamén o deixo pos que saben de verdade, prefiro así. Bueno, é algo que é unha paixón, todo ese mundo da arte, me encanta todo eso. Pero quedou aí, e cando non pode ser, non pode ser. Por iso digo que a profesión foi me escollendo, foi me poñendo paus no camiño e pasei moi mal aquel día en Pontevedra pola mañá. É que teño de sempre teño unhas resacas fatalísimas. E a segunda opción era Filoloxía Galega, que ainda encima a mala sorte que aquel ano xusto puxeron na Coruña, porque a miña idea era marchar da casa. Ou iba para Pontevedra ou iba para Santiago. Pero xusto puxeron Filoloxía Galego-Portuguesa na Coruña e viví unha vida universitaria na miña casa con meus pais. Vaya mierda, non sei nin o que é comer macarróns fríos con tomate friso, comín que nin Dios, toda a carreira, bueno, unha cousa que non mi vida universitaria ni nada. Unha experiencia que vas ter que retomar en algún momento. Pois en algún momento, poñenme na universidade de Maior e alquilarle un piso con máis xente, con chavales de 18, eu con 68, e me quedei mal a ver se son capaz de vivir esa experiencia en algún momento. Bueno, as fillas da Conexa poñenvos no mapa. Pero logo é a tele, que xa foi un no parar, non? A partir de aí xa estuveches en mil cousas que non me son capaz de resumir porque son moitas. Incluso chegaches, entras nos supermartes, o primeiro, non? 2005, e logo acabaches tendo o teu propio programa, que despois de que rematan Land Rover e todo eso, vos te dan o teu programa. Como foi aquela experiencia? Xa sabes a donde quero chegar, verdad? Me estás a vir. Sí, quizá foi, digamos que cando peor pasei no meu oficio, cando que foi culpa miña nada máis, cando eso, a primeira época de Land Rover Roberto firma en Madrid, bueno, ímos alá a facer un programa como piloto para ver se o firma, ou un follón, se primeiro que se iba a firmar por Antena 3, xa o tiña medio firmado, despois os de Telecinco, como eran os futbolistas, unha cousa, e a mí levoume para facer os personaxes no piloto que despois lle dou o contrato, non, digamos. E aquí a mí, claro, cando se enteran de tal, de que el vai parar de facer Land Rover e tal, me chama a dirección de Televisión de Galicia e di, Tourín, ti non marches tal e quedas aquí. E a mí non me ofreceron nada, sabes, eu non... É para él nada máis, así que, non, pois quedas ti e encárgaste ti tal. E arrancamos Tourilandia, pero xa arranca medio cruzado, porque para min é a primeira vez, ao mellor que sí que estes nomes de produción, dirección, todo eso
os asumo como unha responsabilidade excesivamente grande, creo. Cando me olvido de que o meu oficio é disfrutar, rirme, traballar, facer rir a xente, se me río eu, ris a xente comigo, e igual carguei demasiado a mochila naquele momento. E pasei no fatal durante todo aquel proceso de Tourilandia, e sobre todo por isto que vos digo, non porque o programa fora mellor ou peor, pero non o disfrutei nada. E tamén digo, aparte de que é a peor experiencia e a peor época da miña vida traballando, porque creo que é das poucas veces que penso en eu quero parar de dedicarme a isto, que está unha merda, non me interesa para nada. Creo que tamén aqueles 3, 4, 5 meses, non sei o que durou, que non me acordo, foron donde máis aprendín no meu oficio. Donde máis aprendín para despois saber o que queres facer e sobre todo o que non queres volver a facer, a donde non queres volver a estar e o que non queres volver a pasar. Entón, bueno, está moi ben dentro do proceso todos estes anos que falamos de todas as cousas que me foron pasando, pois foi un momento de aprender moito. E teño a sorte de que sempre, joder, levo, non sei, decías ti 20, que eu non sei, 25, non sei cantos anos xa vivindo desto, que non é fácil, que somos os privilexiados os que podemos vivir desto, porque hai moitos compañeros e compañeiras que viven disto, pero, bueno, hai que ir buscando outras cousas, moi pouca xente pode vivir solo 100% disto, e encima eu teño que dicir que ben, sin andar apurado, sin andar agobiado, pero, bueno, pois, dentro do malo, non me parece tanto tempo para sufrir tampouco, sabes? Sabendo a que se dedica outra xente e os traballos que ten todo Dios, ainda que eu tuvera que pasar mal 5 meses, pasábame ben, entón o sufrimiento non era tampouco tanto, ou non me debería queixar tanto, pero creo que dentro do proceso de tantos anos, 5 meses malos, pois tampouco está tan mal. Bueno, ti falas dunha experiencia moi boa con unha persona en concreto, que é con Galloso, en Luar. Sí, por suposto. En todas partes eu escoitaba e decía, bueno... Solo podo falar, digo en serio, creo que coñecí moi poucos profesionales tan profesionales como él, porque hai moita xente que a cámara ou a fama ou chamalle como queiras, eu digo que os volve imbéciles, pero a mellor o normal é que xa son imbéciles de por sí de antes, entón despois eso reforza, si aumentache os síntomas, non? Pero, por exemplo, Galloso é un tipo que eu coñezo sendo quen é en Galicia e os anos que leva e a figura que é e a repercusión que é o tipo máis profesional, máis humilde, máis cariñoso, pero non comigo, con todo o mundo. Non sei se hai xente aquí que supoño que todos os galegos fomos a Luar unha vez na vida, ou mellor hai xente aquí que dades poucos que non, e porque se vai a acabar. Sí, é como ir a acabarse, non hai que ir unha vez na vida, pois igual un pouco, pois digo que, de verdad, todo a miña admiración, e para min é unha xa non como profesional, como persoa, é o das persoas para sacarse o sombreiro. Eu sei que hai moita xente que ai, que pesado é, a ver se marcha de aí, a ver se non sei que, ou eso, porque tamén a exposición é brutal, entón, pois, canta máis exposición, máis te cansas da xente, tamén, bueno, pois que eu tamén estou cansando en moitos ámbitos, eso, pero só podo falar ben, de verdad que é un gran... Eu tuve unha experiencia con el, o Museo do Humor de Cene fixera, tiña antes un premio ao humor, un premio bon, salientando, e decía, mala utilización de humor, e tiráselle a Luar, e veo a buscalo, con total naturalidade. E entendía perfectamente que os tonechos non lle gustara a algunha xente, claro. E con total naturalidade. Eso é ser unha persona moi humilde e reconocer. Sí, é o que digo, tamén ao final o Luar é o gran referente da televisión de Galicia, levan 30 non sei cantos anos, é un lugar, eu vou non defender toda a vida, porque me parece un programa, chamanlle contenedor, porque entra todo, e é verdade que entra todo, cousas boas e malas, non se chama contenedor porque vai a basura nada máis. Non, digo porque se nos paramos a pensar, por aí pasaron unha chea de artistas musicais, pero falando de comedia, ainda que nese momento lle tocara recoller un premio da mala comedia, por aí pasou mala comedia, boa comedia, e despois a xente e os actores máis grandes que temos neste país, facendo comedia, desde Tosar hasta Bela Casal, hasta Luis Taera, coxe un xénico admira o mundo inteiro en cada serie que está, é un éxito. Cantos anos pasou Luís facendo de carteiro? Pois moitos anos. Entón, para nós,
para nós era non sei se unha escola, porque sí que é unha escola da televisión, non? De poñerte diante das cámaras, de poñerte diante do público tamén, porque había público en directo e, por exemplo, nós, con Bucha e Nucha, era como estar no teatro, realmente. Nós traballábamos para a xente que había aí. É verdade que había unhas cámaras grabando, pero traballábamos para os señores que tiñamos diante. Ti querías ver rir ao señor, ao cámara, importaba che pouco, se había 250.000 personas ou 50.000, véndote desde as casas. É moi teatral, entón, por iso digo que hai como unha gran romería, hai cousas boas, hai cousas malas, pero o lugar, eu sempre o defenderei, me parece un dos programas máis importantes que ten esa casa, e cada vez máis, porque cada vez máis. Porque, por exemplo, tamén hai manifestacións culturais que non teñen outro espazo. Deberían telo. Houve algúns anos onde si había programas musicais ou si había programas de agrupación, de recollidas, de cousas máis tradicionais, pero que non hai outro espazo onde poidamos ver, pois eso, unha regueifa, un canto de taberna, un baile mariñán, pois por eso o lugar pode ter os tonechos que lle gustaba a moita xente e que, ainda que non nos gusten ou non, pois tamén alcanzaron un éxito increíble, que era facer comedia, pero tamén ten moitas outras cousas boas e para mí o mellor é Galegos. Do que ten lugar, o mellor é Galegos. Vamos a falar desa comedia galega, porque parece que somos moi tristes os galegos e tal, pero hai unha canteira de comediantes galegos boísima, con moi boa calidade, poñéndose fora do mapa, ademais, con presencia. Eu sei que, por exemplo, Carlos Blanco me decía un día que o tema dos actores precisamente foi gracias á galega, porque había moita produción, moitos... Eu non sei se a galega, supoño que influiría, pero a mellor ese circuito de salas pequenas nas que vos follades todos, non sei se ven por aí ou que somos graciosos e punto. Sí, pero eu entendo que ni máis ni menos que outros países, que outras comunidades, quero dicir, a sorte que tiñamos nós aquí, estou de acordo con él, e é outra das cousas que se están equivocando moito, ou o mellor é querendo, que tamén pode ser, o da ficción na televisión de Galicia, xa non é só actores, senón técnicos, directores, hai unha canteira de xente que xa son os que están traballando nos proxectos máis grandes a nivel mundial, porque hoxe en día facer unha serie para Netflix, por exemplo, é traballar para todo o mundo, hai grandes directores galegos traballando aí, os equipos, hai equipos enteiros de xente que empezou na televisión de Galicia, de sonidistas, de cámaras, de dires de foto, de non sei que xa son, como digo, os toreros, primeras espadas en grandes proxectos, e creo que se equivocan moito, porque o gran problema é querer competir en diñeiro, digamos, porque se podría seguir facendo ficción, a esta obsesión cas audiencias, non sei se sabedes máis ou menos do que falo, que sempre están falando de tuvemos máis ou menos audiencia. Creo que a televisión de Galicia debería preocuparse, nace para outra cousa, non para competir con Telecinco, con Sálvame de Luz, ou con Supervivientes, ou con La Isla de los non sei que. Non, nace para outra cousa. E ti podes construir desde o que somos un pouco distintos, desde as nosas cousas, porque ti podes facer unha serie en Galicia que ao mellor un madrileño non entenda, ainda que, joder, Mareas Vivas, aquela que foi a hostia, quer dicir, que tiñan un 50% de audiencia en Galicia, era unha locura, e compraron en Telemadrid para poñer en Madrid e dicían, claro, non entendemos nada, normal que non entendas, pero nós podríamos seguir construindo ese tipo de series que teñen esa cousa que só podemos facer nós, para nós, pero tamén houve un momento de que funcionan os thrillers, pois son thriller como se fóramos suecos ou noruegos e queremos competir con xente que ten 10, 20 veces máis diñeiro que ti e é moi difícil, e sobre todo porque aquí os creadores, a xente que escribía, o talento tuvo que ir marchando, porque en outros lugares o talento vai alcanzando lugares de decisión, de poder ou de decidir o que faz, de construir, non. Aquí, pois o que pasa moitas veces é que siguen producindo as mesmas produtoras que son normalmente empresas de xente pois dun periódico ou dun tipo que lle dá igual vender tornillos que programas para a televisión, e entón esa xente que podría medrar, que podría chegar aquí a ter as súas produtoras a xerar contidos en galego, porque o diferencial é eso, que o fagamos en galego.
toda esa xente tuvo que marchar a escribir series para Amazon, para Netflix, para non sei que, pero podrían estar escribindo series en galego ao mesmo tempo, igual que o facemos nós. Traballamos aquí e traballamos fora, pero a Televisión de Galicia eu creo que foi deixando e está apartando en moitos casos, botando fora. Tamén falo dos actores, porque tuvemos unha época, pasounos con Fariña, por exemplo, que era unha cousa de, pois, se estades en Antena 3 facendo promoción, aquí non vos queremos. Fixeron unha campaña de que non che conten os de fora as túas historias. Todo o equipo galego, os guionistas galegos, os actores todos galegos. Estás pegándolle a túa xente, botando fora a túa xente. Entón creo que son malas decisións, quero dicir, tamén, bueno, pois non sei, visto desde fora é máis fácil criticar. Eu non me querería ver de director de Televisión de Galicia aguantando por un lado os políticos que che dixen hai que fazer isto, hai que fazer outro, hai que fazer outro, aguantando os que digo non teño esta serie, este programa que é maravilloso, cómprame a min, cómprame alá. Creo que se fixo moi mal nos últimos anos a xestión, por eso no meu caso tamén digo que eu estuve en apartado de Televisión de Galicia tamén por decisión propia, marché de Land Rover e tal, pero por cousas como esta, sabes, de que non ten sentido, nin ten xeito. Pero é a miña tele, eu quero traballar en galego, eu non me quero resistir a decir, no, pois é a súa, da igual, non traballo aí, non me dá gana. Non. É máis miña que vosa. Que eu levei non sei cantos anos facendo cousas e hai un montón de xente que me ve, ao mellor ti hoxe eres o que mandas e o que contrata e non sei que, pero mañá vai vir outro. E esa vai ser a miña tele sempre. Entón eu non me resisto a... Quero dicir, é verdade que pode mellorar moitísimo, ten que mellorar moitísimo, ten que fazer cousas, e eu, se podo, vou estar aí para intentar facer unha cousa un pouco... O que eu creo que é un pouquiño mellor é un pouquiño tal. Eu que sei, pero eu quero facer ficción en galego, así que a mí me van quitar de aí. A variadas, ao mellor, sigue un pouco a parte. Pois eu que non sei, que hai moitas cousas que tal, pero sobre todo, que decía Carlos, da ficción, non? De que é unha pena de que, joder, había anos que había 4 series galegas na Televisión de Galicia, que funcionando, e agora, pois, é verdade que desbotárona por que che digo que non daban audiencia. As ficcións non dan audiencia porque veñen, claro, ti en Netflix podelo poñer a hora que queiras, a hora ver un capítulo, paralo, volver a verlo e tal, pero non é verdade, porque está pasando en outros canales, por exemplo, Antena 3 agora mismo está volvendo, digamos que é o canal, creo, foi Telecinco moito tempo, con toda esa merda que facían, e agora é Antena 3 con contidos de outra maneira e con ficción outra vez. Con ficción que esperas a vela todos os mércores a esa hora. Así que eu creo que nós temos a posibilidade de fazer cousas máis nosas, que tamén é o único que non hai na parrilla, porque se queres facer cousas parecidas aos outros é que aí estás perdido, se vas a loitar a facer o mesmo que os outros, non, pero nós temos un montón de cousas que poderíamos facer solo nosas e que creo que hai moito público que o bota de menos. E non, que a xente non a ve, normal que non a vexa, depende do que fajas, máis. De aí a necesidade. Está todo o mundo de acordo. Sí, aquí normal que estén de acordo. Bueno, de aí que houvese a necesidade de crear unhas produtoras propias, non? De que tú empuxaras eses dous proxectos que... Claro, sempre... Era unha necesidade, entendí. No noso caso, sí, e no meu caso tamén, porque é o que che digo, sempre funde... Pero falo dende chaval, na aldea, de ali en Castelo, xa eu empecé a organizar desde, non sei, cos colegas, non, pero un pouco que tira do carro eres ti, pois, desde un torneo, éramos chavaliños, torneos de fútbol sala, de non sei que, despois xa non había festas na aldea e volver a facer as festas, volver a chamar a Panorama e a poner de noia, despois cansarnos deso e empezar a facer o Castelo Conta e todas ese tipo de historias. Sempre fui un liante dese tipo, sabes? E sempre me gusta meterme en mil batallas deso, quitando a miña profesión, que tamén fago mesmo. Por iso, quero dicir, ao final chamarlle produtora, unha produtora é un teléfono, casi un ordenador ou unha libreta, sabes? E despois xuntar xente que che bote unha man. Bueno, pero hai proxectos detrás, sí, bueno, maneiras de facer. Sí, cando tes un equipo... Quero dicir, eu porque teño a xente que traballo, que antes, bueno, por exemplo, os meus socios hoxe na produtora somos 3 persoas, tal, empezaron sendo empleados, digamos, eu, por exemplo, o meu socio, o culpable de que
de que a Inés, de que un do 10, de que poidamos facer proxectos ao nivel que estamos facendo, e Álvaro, que é o meu socio Álvaro, que foi a primeira persona que cando eu montei a produtora contratei, tiña outros socios e dixenlle, pero o primeiro que vamos a fichar é este chaval. Tiña 18 anos, creo que seus pais ainda non saben que deixou sin acabar a carreira porque lle quedaban 2 asignaturas e non o saben, así que espero que non escoiten este... No, ten a carreira sin acabar, estaba facendo comunicación, pero é un fenómeno, é un número 1, quero dicir, xo estaba sendo na carreira, pero el dixo, non, se vou traballar contigo, a mí non me igual a carreira, veña, vamos. E hoxe é realmente é o motor, a cabeza do que eu digo é a miña produtora, pero é casi máis a del, e eu poño a cara, pero todo o resto tira el deso. Por iso digo que se te sabes xuntar con xente para facer cousas en común, poder disfrutar xuntos, pois, joder, unha produtora é isto que tedes vos aquí é unha produtora tamén, bueno, pois é iso, valorar e querer facer cousas cos demais. Volvemos aos personaxes? Sí, claro. Porque eu teño aí unha... Falo moitísimo, ti córtame. Non. Bueno, Mucha está no top dos personaxes, pero Manolo de Concha está aí, Puscas, o sea, personaxes, bueno, pois moi emblemáticos, non? Valen un imperio todos. Sí. Eu non sei se que tes un puntito de sociólogo, que ao mellor está por aí, que observas todo e te quedas con todo, ou, ao mellor, esa Casa Rodríguez que resentaba a túa avó e que era do teu avó, aí había un caldo de cultivo que tú fuches tomando nota. Igual había un Manolo por ali que non levaba a Concha á taberna, pero... Quero dicir, seguro, e se vos, joder, poño que aquí tamén conocedes a tipos como a Manolo, como a Mucha, como a Nucha, como a de case todos os personaxes, e non todos os que eu fixen, todo o mundo ten, e eu criéme nunha taberna, entonces eso era como o centro de supercomputación de Galicia naquel momento, porque aí podías examinar a todo tipo de individuos, e eu creo que foi sin querer, entendo que eso vais metendo dentro, pero sí creo que tuvo moito que ver todo o que eu vivín, escoitei, vin, pois nunha taberna dunha aldea que para min é a miña super base de datos, pero absoluta, totalmente. Que importantes son os lugares ás veces, en este caso, Casa Rodríguez ou Castelo, porque ti, en canto xuntaches unhos cartiños, volviches pa ali. E sigues vivindo ali. Sí, e creo... Eres da aldea clarísimamente. Eu son da aldea, pero moitísimo, ademais. De monte e da aldea. Pero teño pouco tempo para estar ali, por eso teño moi claro que vai ser o meu lugar sempre, quero dicir que vai ser sempre o meu lugar onde estar, non? A donde volver. Podo andar, anduve moito por aí adiante, pero sí, ter un lugar a donde volver e donde te sintas que é o teu sitio, e sobre todo ainda encima, canto máis viaxo, canto máis lugares vexo, canto máis tal, máis contento estou de ter a miña casa onde a teño e de vivir e de nacer onde nací. E sobre todo creo que tamén che dá, tanto se fala agora de marcas, de ter a marca, de ter a tua propia marca e non sei que, eu creo que, por exemplo, a miña marca vai moi asociado a ese lugar, que podría ser calquera aldea de Galicia seguramente, pero tamén é o que vos decía antes, estou moi orgulloso de que tamén Castelo fomolo construindo, fomolo levando, xa era un sitio maravilloso que eu de neno, eu botei, eu non iba de vacacións con meus pais ni nada, as miñas vacacións eran ali e eu botaba todo o ano ali, non cambiaría eso por nada, pero hoxe en día empezamos dende fai anos xa, o que vos decía, empezamos a facer cousas, a xerar un rollo común moi guai, que é un gusto viver nesa aldea, de verdade é un gusto, porque necesitas calquer cousa e tes a 10 que che veñen botar unha man para o que faga falta, sobre todo para montar festas, sobre todo para se tes a idea dunha festa de comer e de beber, ese é o primeiro, pero é verdade que joder, que estou moi feliz e moi contento do castelo que temos hoxe en día. Sí. O castelo é o teu reservorio para os personaxes en onde ti estás cómodo, pero supoño que haberá algún personaxe que cando se os poñen aí e dices tú, caramba, estou pensando eu. A ver, este Don Manuel Fraga que te marcaches en la canción, que como foi eso? Nunca tal pensaches? Pois de verdade que cando me chaman para o casting non entendía, porque teño yo visto facer maravilloso a Fede Pérez, por exemplo, Fede fai un Fraga que nin Dios,
Sí, facía un Fraga que tal, pero isto era unha serie realista, digamos, non? Eu, de primeiros, pois extrañou cando me chaman, porque eu fixen a prova, bueno, pois intentando ao final, tes esa parte de crear personaxes que casi sempre vai hacia a comedia, pero neste proxecto non era comedia, quero dicir, era unha serie, bueno, blanquiña, tal, non sei que, bastante blanca, sobre todo con Franco e con Fraga, que Fraga ao mellor tiña un pouco máis de mala hostia, pero Franco parece un abuelo para levar para a casa, sabes? Pero de principio era como, joder, que raro, pero despois, hostia, de verdad digo que me encantou, ademais parece un personaxazo da hostia, porque en drama non hai, nunca se fixo un Fraga, creo, por eso tamén estou orgullo ser o primeiro en facer a Fraga desde un punto un pouco máis dramático, máis serio, sempre se fixo parodia, sempre se fixo todo isto, pero despois ao ir coñecendo o personaxe, quero dicir, como actor, falo, ao ir coñecendo o personaxe, dixo, hostia, é que aquí habría, non sei, habría tantas historias, unha serie da hostia, quero dicir, é un tío que, claro, eu só conocía ao final a última parte, cando xa foi presidente da Xunta, é o que máis cercano tes, todo ese rollo máis parodiable do final, non? E todo eso, e joder, eu estou moi contento co que fixen en la canción. Non sei se a viste, se a podes ver, é a historia de Maciel, de cando Maciel foi a Eurovisión e Fraga era ministro de Turismo, non? E de Información. Información e Turismo. E medio se conta que gracias a que Franco quería que ganaran Eurovisión, ganouse Eurovisión, non? Como se fai todos esos niveles, que habría cartos para eso, supoño. Eu quedei moi contento e chegaronme moitas cousas de volta, de mensaxes moi bonitos de como estaba aquel Fraga, quero dicir, que hasta deixoume o director facer bastante, o da voz, o de non sei que, díxome non abanees moito, que parece exagerado, pero digo-vos unha cousa, cando Maciel, cando pasa esta historia de Eurovisión, Fraga tiña os meus anos xa, quero dicir, tiñamos a mesma idade. Que eu agora, sí, era a mesma idade. E xa baneaba, eu estou me documentando aquelas imaxes do Nodo inaugurando paradores e non sei que, e fábricas, e xa o tipo xa a cadera, e o director non me deixou, dixo, me quita yo o baneo, que igual é excesivo, bueno, pois como que eres. Non era excesivo. Non era. E como foi o salto ao cine? Porque me imagino o que a ti te ve mellor, que é unha parte de moita improvisación, entendo, polo que vexo. Supoño que o cine será máis complicado que ti te poidas liberar. Non está moito máis encorsetado cando... Sí, claro, é outra maneira de traballar, a ficción, as series, o cine non ten para nada todo ese punto de que vedes nos programas cando facemos no Land Rover ou no lugar, era... eu non sei se decilo, pero 50% estaba escrito e outro 50% era o que salía no momento, que intentabas facer tamén porque era un divertimento, e creo que tamén o éxito de eso foi eso, non? De vernos a nós pasalo ben. Eu creo que teño a sensación de que o público víanos era, mira estes dous amigos meus que divertidos son, vamos ver o vídeo del... Como, sabes, ese rollo de cercanía, de amistade, non? De hasta familiar, mira meu sobrinho, que é como se fóramos da familia de todos os que nos vían, e son os gamberros, xa verás agora, a ver como inventa, a ver que non sei que. E é verdad que eu polo menos sempre traballaba en eses programas ca idea do que vos digo antes, de facer rir ao que tiña diante, pero tamén ao meu compañeiro. Quero dicir, de facerlle cousas putadas que non contaba, que non estaban feitas nos ensaios. E de aí saían, creo, momentos maravillosos e xeñais. Na ficción, por suposto que non tes para nada, hai un guión que tes que ir moito máis ao guión. O bicho, a verdade, que vai cos seus defectos, e entonces, antes de rodar, pois hai actores, falei aquí de varios, pois Luis Zaera ou igual Tosar, vai máis ao Rejo, é un tipo super meticuloso, pero Zaera é un tipo que vale, ten un guión, pero despois se leva a lugares que, claro, que non contas, que non esperas. É verdad que eso pactase antes, non é improvisación na grabación, que ás veces pasa, e hai que seguir, e hai xente que o fai, pero é moito máis complicado. É verdad que
pois nós ás veces chegas ao director, mira, pensei que iba a facer isto e pensei que iba a facer outro, e digo, joder, xa estás cos teus rollos, macho, non? Pero a mí tamén me gusta, propóñelo antes, ensállase, próbalo, e ás veces comprencho, e ás veces non cho compren, entón, pois, a verdade que o traballo é distinto, sí. E os escenarios que me da a min que é onde ti te sintes cómodo de verdade, porque, bueno, te permite toda esa parte de disfrutalo, que eso é algo que nas entrevistas que ven por aí o di sempre, teño que pasalo ben, isto era para pasalo ben. Sí, digo, porque pasei moi mal cando non o pasas. Cando non podías facer. Cando non disfrutas o traballo, e creo que tamén como unha parte moi importante do que facemos é intentar facer que a xente disfrute, que se está unha hora e media nun teatro, que a xente se olvide de toda a trangallada que ten na súa vida, ou no mundo, ou todo o que estamos vendo nas noticias, pois creo que temos esa misión tamén, ou na televisión, ou nunha serie, ou tal. Entón, pois é que como eu non este disfrutando, é que me costa moitísimo máis, creo, facer disfrutar a xente. Creo que se nota. Hai veces que poño a televisión e notas cando o que o está facendo está pasando ben ou está facendo por facelo. Entón eu prefiro disfrutar, porque senón esta profesión é, perdonando, é unha merda. Se non o pasas ben facendo é unha merda, todas. Pero decir, e hai profesións que son unha merda e hai que facelas igual, eu tamén intento, que eu falo desde sinto que é un lugar de privilexio tamén por o oficio que temos, por disfrutar desto, tamén a xente diga, joder, que problema terás e tal, pero é verdad que ás veces este disfrute, esta profesión que temos tamén se convirte en traballo. Hai días que non apetece ir facer chistes. Eu recordarei sempre, pois, en Land Rover un día que eu viña de enterrar a meu avó e era ese xoves e eu putas ganas tiña de poñerme a rir, tiña máis ganas de chorar que de rir. Pero poso o traxe, pegaba o bigote e poña a gorra e xa está, é unha medicina. Xa olvídaseche todo. Entonces, claro, non vale decir, estou triste, está triste Touriñán, pero Manolo aí ca gorra co pantalón e carriñonera, venga pa adiante a funcionar. Entón tamén é moi sanador, é unha profesión tamén moi sanadora nese sentido, non? De que eres outro e as cousas malas da vida, os problemas que todos temos, pois, é unha profesión que, como cambias de bicho, cambias de corpo, pois axuda tamén nese sentido. Cando facías cuarentena con David Perdomo, na segunda parte, sobre todo, incluso atrevíchedes vos a facer participar ao público. En algún momento, porque había partes que decidía o público. Sí. Iso non se vos foi das máis en algún momento. É moi peligroso. É peligrosísimo. Seguímolo pero ten que facendo. ser moi divertido, non? Seguímolo facendo en Amoriños. En Amoriños tamén. Cando funciona, é divertidísimo. Cando che sale alguén que son máis osos que Dios, pues escarallas medio espectáculo, pero, bueno, nos intentamos librar. Pero como saia unha persoa do público que tamén veña a divertirse, a disfrutalo, a non sei que, é verdad que son as millores partes dos espectáculos. Tamén a nos fai estar en garda, xogar todo o tempo, xogar co que pasa. Tamén é un exercicio para nós. É o que vos digo, en Amoriños, que estamos agora con esa xira, creo que aínda participa máis o público. E hai días que é unha xenialidade e hai outros días que dices, Dios, se mataras a ese señor que sacache, era mellor para a sociedade. Pero sí. Esa parte que eu vexo que é a mellor, a que máis encaixa o mellor, tamén supoño que é un esforzo enorme porque tes que estar sempre aquí arriba, sempre esperamos de ti que nos des, que nos faga reír moito, e supoño que iso ten que ser esgotador. Pois sí, no sentido de que tamén é o esforzo, o máximo esforzo dentro dun espectáculo como ese, de atención, porque ti cando sabes un texto ou cando sabes xa como vai unha función, é que ao final sin querer o esforzo é moito menos, porque xa tes todo sabido, hasta moitas veces sai sin que ti pensas que, hostia, como era isto, pero estás ali posto e sale todo, de repetilo. Pero estas partes onde tens que xogar ca improvisación, por exemplo, o que eu fago con Perdomo, nace, quer dizer, o primeiro día que estrenamos calquera dos tres espectáculos non sabíamos nada do que íbamos decir. Son espectáculos onde nós sabemos que vai salir este personaxe e vais encontrar con este, pero non sabemos o que lles vai pasar. Por exemplo, en Amoriños,
é moi fácil, porque son citas. Un first date a galega, non? Entón, dun lado sale un personaje e do outro tal, e é unha cita, é un rollo dunha cita, e xogan a que a ver o que pasa, no ligoteo, non? Eso é o que facemos. É verdade que a medida que vas facendo bolos, hai cousas que se quedan, porque funcionan. Hoxe imos ir a Narón e vimos de facer xa 20 funcións, pois ao mellor o porcentaxe de improvisación, pois se antes era o 80% do espectáculo, hoxe xa está no 50 ou no 40, sabes? Xa hai cousas que como funcionan tan ben xa se quedan. Pero cada espectáculo, cada traballo é distinto, e tamén eu, por exemplo, claro, para min Perdomo é un xenio neso, en improvisar, en sacar de cada personaxe cousas increíbles. Con Carlos, pois, era un texto moito máis cerrado, ainda que tiñamos improvisación, era eu que improvisaba moito máis que Carlos. E era un espectáculo totalmente distinto. Son espectáculos distintos. Con Perdomo seguramente é moito máis gamberro, máis soez por momentos. Sí, pero non por él, tamén polo que falamos. Sí, pero por eso digo tamén que a min gusta ir probando un pouco de todo para non aburrirme, ir facendo espectáculos que a xente diga isto non me gustou nada, gustoume máis outro. Eso é maravilloso, porque eso quere dicir que xa levas non sei cantos e que xe che poden dicir, gustácheme máis en Somos Criminais, non, gustácheme máis con Perdomo, Perdomo non podo ver, Carlos Blanco, Dios mío, ti estabas mellor, o do teatro de recortes, vai a merda fixestes. Bueno, pois está moi ben que van pasando esas cousas, e por iso digo que o ingrediente sempre é intentar divertirnos, sexa do modelo que sexa, intentar divertir. E tú estás tan contento con eso de intentar divertirte que te montas en na propia parroquia o teu Castelo Conta. Sí. Que bueno, hai un xefe, un referente para min espiritual casi, que Xavier Díaz, que dixo, bueno, decir caso. O Castelo Conta é a festa que lle dou a volta á festa. Eu se o di Xavier Díaz, palabra de Deus, Pois sí. Contanos un pouco do Castelo Conta, que igual compre ir, hai que apuntarse. Xavier, levamos 10 edicións, este ano será 11, e Xavier debeu estar en todas, menos unha ou dúas, ou non sei, porque estaría en Argentina, ou non sei, pero se non ven igual. Ten tocado nun Alprende, ten tocado nun escenario grande, ten o que el queira. Eu sempre chamo e di, ti o día que queiras, o día cando che dá gana. Pero é unha festa de amigos tamén, pero é a festa que lle deu volta á festa porque o Castelo Conta nace como unha noite de monólogos un sábado, que vos digo, fai 10 anos, 11 xa, porque facía falta pasta para pagar as orquestas, que se lle debía cartos ás orquestas que non chegaban ao verbén. Entón, pois o de sempre, chamamos aos cómicos, facemos unha noite a ver se podemos xuntar cartos, estas cousas, non? Que nos pasa pois aos artistas, aos músicos, aos cómicos, a todo isto. Ao fontanero non o chaman, pero joder, pois veña, vamos para. E durante 2 anos ou así fixemos unha noite de monólogos no medio do que eran as verbenas, había venres e domingo orquesta, supoño, e nós facíamos a nosa noite de monólogos o sábado, e fomos intentando cambiarlle a idea a todos, e cambiamos o San Ramón, que sigue sendo, hai un día dentro do Castelo Conta que é o San Ramón, que era a festa que había na aldea, donde hai unha romería pulpada, misas, sesión vermú, todo isto tradicional, pero o resto da semana, porque agora a festa, antes eran 3 días, agora a festa son 7, o ano pasado foron 10 de concertos, de non sei que, non, a aldea de 80 casas estamos falando, Hai pensión? Hai pensións nesa aldea? Non hai nada, é o peor que temos, que non temos onde quedar a xente a dormir. Zona de acampada hai que é todo leiras e montes, zona de acampada creo que hai a mazo, eso sí que hai, pero fomos o que che decía antes de Castelo, fomos ao principio todas as críticas de como non vai haber unha orquesta, como non vai haber... É verdad que temos tamén o Santiago, entonces polo Santiago metense aí un par de orquestas e a xente... Pero hoxe en día está todo o mundo, creo que super orgulloso, todos aqueles que criticaban eso ainda presumen cando van ás aldeas ou ás vilas de redor, ali a Carral e tal, e lle digo, joder, vai a festa montadas en Castelo, xa, bueno,
Igual non sei cando, sí. Vai a festón, entonces os que ao principio eran máis reacios a eso, hoxe xa presumen de todo o que pasa ali, e facemos unha semana, pois, de concertos cos máis grandes do país, casi cada ano, pois Xavier, Sés que casi a veciña tamén é dali de Sueiro, tal, non sei que, pero un montón de, non sei, os Rapans o ano pasado estaban en todos os lados e nos dixemos, non, nós queremos que viñades fazer unha sesión vermú. E viñeron fazer unha sesión vermú, e temos sesión vermú todos os días da semana. E liamos tamén agora a cociñeiros, e veñen cociñeiros de luns a venres a facernos unha tapa. Primeiro ano viñeron 5, quixeron repetir ao segundo, e o segundo xa tiñamos 10, dous cociñeiros cada día, e creo que este ano que vamos ter é 15, porque todos queren volver, porque a verdade que o ambiente é maravilloso. Facemos unhas sesións vermús, e despois facemos o sábado, sigue sendo a noite de monólogos, que empezamos sendo 4 fai 10 anos, e eu, o ano pasado e o anterior, pois eu creo que somos 13, 14, temos que fazer como 8 minutos, casi non dá tempo nin a decir nada, sabes? Pero siguen vindo amigos monologuistas, todos os que coñecedes, tamén, pois veñen todos os anos e facemos unha noite de monólogos o sábado, e o venres normalmente concertos, así un pouco máis grande, porque concertos hai todos os días. Cada día nun Castelo é como unha parroquia onde hai 5 lugares, máis ou menos 4 ou 5 lugares, entón pola semana cada día ímonos a un lugar, pois a Xalo, a Vilaverde, a non sei que, e nun alprende dun veciño, pois facemos ali unha tarde de Castelo que nas tardes xuntámonos a falar de cousas, a xuntarse a falar, e despois rematamos con un concertillo cada día, ou con un espectáculo, ou con estas cousas, e o fin de semana é así un pouco máis grande, festa máis grande, pero polo que che digo, porque somos moitos e moitos que queremos facer isto, moitos tamén das aldeas que marcharon a vivir a Coruña ou a vivir a tal, pero que volven para isto, para axudar, para botar aí o mes de agosto. E levamos 2 anos, que isto tamén é super bonito para min, ou super especial, que se reabriu a taberna esta que vos conto, porque meu avó morreu fai 8 anos, ou 9, ou por aí, e cerrouse a taberna cando el morreu, e non había taberna na aldea. Quero dicir, é un lugar de encontro, que vos vou contar. É un lugar onde nos víamos e onde tal, e levábamos 7 anos ou 8 sin tela aberta, e co Castelo Conta, pois, o primeiro ano abrímola esa semana da festa. O ano pasado xa abriu todo agosto, que desde a organización do Castelo Conta, non abre ninguén, abre a organización do tal. E este ano creo que xa van a abrir o 25 de xullo, que é o Santiago, para lanzar unha festa que outra. E vai estar aberta todo tal. Dinamizando, sí, todos os días. Quero dicir, que xa non é abrir só unha taberna, senón que fora da taberna, pois, un día hai unha churrascada, outro día teremos un dúo, outro día teremos un concerto xa para ir cantando. Quero dicir, agora o peor xa non son eu, agora son eu que lles teño que dicir, e parando que eu non dou máis, non? Xa casi non, a mí xa casi non me necesitan. Organizan e é genial. Sí, porque ao final nas aldeas, se non hai esa vida, botamos todo o inverno cada un metido nas nosas casas, e mola verse dos en cando. Ainda que sempre contar as mesmas cousas cada ano. A ver, tedes algunha pregunta por aí? Porque sabedes que eu non paro, Eu teria, antes, enganchando, cando falabas da telegaita, a situación actual, consideras que ven motivada por cousas políticas ou por decisións basicamente económicas? Porque parece que sí, que efectivamente que les interesa votar, o sea, non facer, sabes? Ou... É que eu non sei... Digo, opinión, o sea... Porque... Claro, ao final creo que é un erro, non? Pero moitas veces xa non é... Sí, o sea, que é un erro... Non, digo que é un erro hasta poñéndonos no sitio, no lugar deles. Ti imagínate, tes o xefe que te coloca a ti de segundo para ti vas dirixir a tele. Pero ollo con isto e con isto. O que ven de segundas, ainda digo, díxome ollo con isto, vou ter ollo tamén con isto, vou poñer a liña roxa ainda máis abaixo, son como a cantos máis cargos, e aí non sabes os de cargos que hai, aí é unha cousa como en todas. E entendo que pero hasta como ferramenta, creo que é un erro político tamén para eles, como ferramenta. Canta menos xente a vexa, menos xente tes a que influenciar. Entonces hai que facelo. Por eso hasta digo, creo que Fraga facía moitísimo mellor.
Mira onde vou, Sí, que non porque usaba diría. realmente como servicio público, pero seu... E cun rollo máis cercano, non? máis galeguista, unha cousa Era o seu altavoz. Claro, é que a mí a Televisión de Galicia, por exemplo, nos últimos anos é que cando che explicaban unha cousa era para decir queremos facer coma Telecinco. Claro. E iso é o que non entendo. O sea, por eso é querer igualarse a cadenas comerciais que igual non é un servicio público, teria que ter outro enfoque. Sí, pero bueno, claro, quero dicir, mandan uns e mandan con maioría absoluta e entonces o que manda o jefe e cando veñen outros mandarán e non sei se será algo de máis na vida, non sei, terá que a fundirse outro barco ou calquer cousa, non sei. Pero digo que, ainda dentro deso, de que hai un xefe que manda, creo que se están equivocando moito. E despois tamén creo, non sei hasta onde vai chegar isto, pero creo que hai moita xente en postos de dirección que non veñen de facer televisión ou non veñen de facer cultura, non sei ata onde saben. Tampouco non sei ata onde é mellor, porque se alguén que ten un plan, que ten unha idea de facelo dunha maneira, é o que vos decía antes, creo que me parecía moi difícil alguén aguantar nese posto cando che están dicindo por arriba tens que facer isto, tens que facer outro, non sei, falo por falar, tampouco non coñezo hasta onde pode ser eso, pero creo que hai pouco cariño. Onde fai moito tempo, creo que hai moi pouco cariño pola televisión, polo país ou por fazer país, e creo que o están descuidando, que a están descuidando moito hasta como ferramenta para eles, creo que se equivocan. Pero tamén, eu creo que tamén se dan conta eles, porque ás veces é o que che digo, veñen queremos que volvades, queremos que estedes, queremos que tal, eu agora, por exemplo, é o que digo, creo que nos deixan facer a nós un programa porque necesita que volver a traer xente, non? Eu digo, vale, eu fajo, pero fajo logo. Quer dizer, como eu... E hasta agora tamén teño que decir que tuve sorte que sempre que fixen todas as cousas que fixen para a tele e todos os contidos, a min no meu caso nunca houve ninguén que me dixera isto non. Porque encima eu son bastante cabezón e como me digan isto non, peligro. Non sei como vou facer, pero iso vai ser así. Entón, pois, por eso digo que non sei, eu creo que falta quererlle, volver a quererlle, volver a ter unha tele que sea nosa e que fagamos as cousas a un xeito un pouco noso. Creo que vai todo en xeral, non? Creo que, non sei, igual os referentes tamén cando copias non sei, do que fan en Madrid. Non sei, a mellor hai cousas que están ben, pero hai outras que che quitan a túa esencia, o que ti eres. E creo que aí, por eso decía antes que creo que cada vez é menos nosa a televisión. Más uniforme, igual en todas partes. Menos nosa. Eu creo que o que falábamos antes, cando era Marías Vivas, pois seguía, era o mesmo partido no goberno, cando había 4 ficcións era o mesmo partido, cando e facían as cousas de outra maneira. Entón, eu que sei, danos moita rabia sobre todo aos que nos criamos aí, aos que xente, non sei, por dicir os nomes, pois hasta Zaera, Morris, Carlos, non sei que podría ser a nosa casa para ir e vir e traballar e ainda que traballes de outra maneira, traballas aquí na túa casa, pero, bueno, as decisións son as que son e... Non sei, ao mellor ahora hasta diría que se arrepinten, sabes? Porque quen lles dera ter a toda esa tropa aí outra vez para poder facer contidos onde ti a xente que te vía, que marchou, pois que volva a estar porque está o tipo que che fixo rir tantas veces como a Currás ou como a Miguel de Lira, pois o mellor xa por, hostia, Currás outra vez. Bueno, pois ese tipo de cousas creo que non son moi listos aí, creo. Mira, e en canto aos verbos negros, a censura, como vivides? Porque te estás dicindo que nunca te censuraron nada. A mí non. Pero a nós en concreto, facendo un acto en Cabanas, sí nos censuraron, porque unha compañeira tiña unha camiseta que poñía al trinón. Sí. E entón, cando estaban retransmitindo en directo para o programa este de Quen anda aí, sonou, xa primeiro nos avisara o que ve co da cámara, que non iba a salir.
E nos empeñamos en que sí, como a ti, sabes? O sea, fomos dos que nos teñamos diante e dixemos, ti ves pa aquí, quitas as más, porque ela estaba así. Non, quitas as más e te pos aquí. Pero, en canto a viron, houve unha chamada de teléfono e a cámara saltou. E xa nos dixo en automático que non. O sea, ti eso nunca o viviches. Eu non, bueno, vivi non, pero creo que xa non é Que se así. enxufe. Sí, non sei. É broma. Non sei. Non sei. A mí aquilo me foi, o sea, Quero dicir, podo ter enchufe ou pode ser eu estou unha apoiando persoa moito mellor o dos verdes negros, claro, menos implicada neso, o dos venres negros estou seguro que se ven unha camiseta desa non salen nada, porque son decisións, é o que che digo, son decisións de arriba, pero eu vivín algo ainda máis absurdo. Quero dicir, máis absurdo naquelo que vos digo eu de cando foi de Fariña, porque é realmente absurdo, porque ti a nivel político, pois Altrinón ou Venres Negros ou defende a galega ou todo isto, pois bueno, hasta certo punto tal, pero naquela historia de Fariña, estando eu ainda en Land Rover, Morris saliu con a camiseta miña, puto Morris, Fariña 2000 non sei que, e era naquel momento de non se pode falar desto, que entendo que era porque nos están quitando a audiencia, quero entender que só é por eso, que non había unha cousa máis arriba que o millón tamén había. Pero eu creo que era por unha guerra entre, non sei se por publicidade, con Antena 3, con tal, a parte da parte política que poida conlevar o tema da Fariña e todo isto que todos sabemos. Pero xa fixaran Matalobos en Televisión de Galicia, tampouco era... E por esa tontería, por esa tontería de un actor que leva unha camiseta e va un puto Morris e Fariña en pequeniño, e naquel momento que todo Dios estaba enfadado porque non podías decir, porque non podías ir, porque non sei que, pois Morris caise dunha serie na que estaba na Televisión de Galicia, estaba facendo un casting e dixen, non, mellor o outro actor en vez de un. Estas cousas de te voy a castigar como no... É que hai unha actitud para con nós, había unha actitud como ti verás o que faz, como non vayas por donde che marcamos, vas morrer de fame, porque somos os que che damos de comer. Había moito eso na nosa profesión, porque todo Dios traballaba solo para a Televisión de Galicia. E agora, o problema, ou non, é que hai moitos que estamos traballando para todo Cristo, para Netflix, para a Televisión Española, para Antena 3, porque veñen a gravar todo Dios aquí, porque se fan moi ben as cousas, porque hai grandes profesionales, e son tan burros, perdonando a movida, porque son xente que ti criache, que ti fixache que foran graches, que formache, e en vez de aproveitalos, o que faz é enfadarte con eles porque traballen con outros. Sabes? É como enfadarte co teu fillo porque ten un mozo e vai vivir con ele. Ou sabes, en vez de invitalo a comer os domingos, que é o que temos que facer todos cos fillos, vale? Como fai miña nai, invitarme todos os domingos a comer. No, digo en serio, porque creo que son decisións que moitas veces son máis de capricho, e hasta non sei se serán de tan arriba políticamente, como falábamos antes, e non destes cargos. Sí, desas posicións que non veñen do mundo. E no noso mundo, quero dicir, nunha tele pública, o cargo intermedio, o director, ten un soldo, que non vai ser nin máis nin menos se ten máis audiencia, se lle vai millor. Hai moitas veces tratos de, por se non eres ti, a mí non me igual, eu vou ganar o mismo. O apreto viralles cando o canal, en vez de facer un 15% de media, fajan un 3%, e cando teña que ir ao Parlamento director de tal, e aí é onde digo, pero hai moito esa actitude tamén de, non sei, igual me meto un follón, pero é dicir, medio funcionarial, no sentido de que non che vai no teu traballo que este eu ou que este calquer chaval que está empezando, realmente é o mesmo. Para ele é o mesmo, non lle vai... Pois che vai no soldo de, hostia, se nos vai mellor a programación, se temos un plan, se facemos mellor as cousas, pois cando vai a ti directamente parece que lle pos máis interés, non? Pois neste caso eu teño vivido, eso sí que eu teño vivido con xente, en todas as épocas tamén, cando era o bipartito tamén, con xefes de, pois se non queres isto, é que nos danos igual, poñemos a outro. E a mí, como me dixan esta cousa, pois pon a outra, directamente, e despois chamaban para, bueno, a ver... Pero, bueno, como en todos os traballos, eu que sei, creo que manda quen manda, e se o que manda di non se pode levar esa camiseta, pois... Neste caso é verdad que o
Que penso que o rexidor, non, que está coa cámara, non sei. Sí. Nos pedía perdón e decía que... Claro, que os traballadores ao final, os traballadores, claro, os traballadores... Non se veía que estaba violentado, sabes, que o sinto, non pode ser e non... Os traballadores poden facer hasta onde poden facer e despois hai xente que se implica máis, que o teñen apartado ali nun despacho, pois facendo de redactor ou o que sea, sin poder mandalo de cámara, ou non sei, é que... Claro, que sei, é o que digo, manda o que gana. Pero bueno, O que gana o está mandando e é unha ditadura porque é unha maioría absoluta e é unha ditadura. E como son tantos anos, pois é así. Entón, é o que che vou dicir. Que hai que joderse, sí. Hai que joderse e intentar cambiarlo. Ir a votar. Ten que cambiarlo a xente. Claro, sí, se queremos... Habrá moita xente que está encantada con que sexa así. Supoño que a maioría. Que é o que... Bueno, os de Altri estarían encantados. Non sei, xa, por exemplo, de Altri, pois mira, en onde estamos, con a maioría que hai, con non sei que, o que se conseguiu é a hostia. Quero dicir, e estou seguro que... Pero claro que nos vai salir tamén. Joder, pero que nesas manifestacións había moitos votantes do PP, seguro, porque bueno, porque vai eles vai na vida. Joder, pois é así. Entonces, pois, por eso digo que non sei, ao final unha camiseta non debería ser un problema, debería ser liberdade de expresión, o que está de acordo con Altri non, xa está de acordo antes de ver a camiseta, e o que non está de acordo, ou alguén vai dicir, ai mira, é unha camiseta de Altri non, pois eu tamén vou ser, non creo. Sabes, son cousas, por eso digo que para min hai cousas que son excesivamente, pero bueno, habrá xente analizando cada imaxen que se pone na televisión, canto influe na audiencia, canto influe nas persoas. Entendo que hoxe en día hai todo ese tipo de... Aquel día nos pasou como a ti, foi seguramente que ela non saliría, o sea, que saliría polo medio da xente e que non se viría a camiseta, pero como nos dixeron que non, pois non nos aplicamos. E moitas veces darlle importancia a eso, o que fai é amplificar a mensaxe. Claro. Entonces, dentro do malo... Bueno, eu temos que ir rematando xa, pero me quedo cas ganas de facer a típica, tópica pregunta que non te vas ir de aquí sin ela, ya se siente. Seguro que esperas, non? Non sei. En este momento da tua vida, que te queda por facer? Que hai no mundo que digas, non me quero ir de aquí sin facer isto? Mas tópica non pode ser. Pois non sei, presentar o tempo. Non, quedan un montón de cosas por facer, ao mellor máis na parte de audiovisual, do cine ou de... De dirección, verdad? Que te estrenaches aí con ese curto, ca túa filla, que bonito. A verdad que é moi bonito, se non vistes a curta nena, creo que está na galega.gal, ou creo que na galega pode ser, na plataforma que teñen da galega, que hai unha sección de curtas e está nena. Chamase Nena, máis de 50 premios... Sí, sobre todo casi todos fora de Galicia, unha curta en galego e denos un montón de premios por aí adiante, sí. E sí, sobre todo, pero dirixir de verdad, porque aí tamén participo como actor e ese rollo multifaceta non levalas a sensación de telo feito. A verdad que traballei con Jairo, que era o realizador deso, o director tamén comigo, e creo que máis mérito ten el nesa parte da dirección. Agora, por exemplo, neste programa que estou facendo tamén pon director, pero é que non dou feito e creo que non estou facendo tan ben como podería na parte do personaxe, de actor, por culpa de estar pendente de mil cousas como director. Entón gustaríame, ao mellor si, dirixir alguna cousa sin ter que facer... E se podes decirnos cal vai ser o programa e cando vai empezar? Chamase... Cando vai empezar, nin idea. Non sabes. Cando vai empezar, cando lles dé a gana poñelo. A última que fixemos unha serie que chama Na Gloria, que era como dunha casa de turismo rural e tal. Está Cristina Castaño, Dani Rovira, quer dizer, chamamos aos amigos así para que parecera que era un pouco máis importante a serie, e cando puxeron na galega, joder, que non sei se me volverán a chamar, igual me chamo mañán e non volver. Non, puxeron na galega o día da Champions,
o día da final da Champions e puxeron 6 capítulos seguidos. Sabes, eran como de 25 minutos e puxeron 6 capítulos seguidos para competir a Champions. Entón, por eso digo que quero dicir, non sei, non sei se está moi pensado que se fai ou que realmente fixo a oposición para terse cargo, non? Digo, non lle tes cariño a como programas, como faz as cousas. Bueno, Espero que isto... Depende, se xoga o Depor... A final da Champions, pois peor, aí... ainda, da cara, así que non vería nadie, sabes? Eu vería a Champions, te digo, porque outro xa o fixo. Pois isto vais chamar Millonarios, que é unha medio serie, programa de comedia con dous personaxes, os protagonistas son dous personaxes parecidos a aqueles Manolo e Concha de Land Rover, aquel matrimonio. Pois estou currando con Eva, facendo un programa que é como de un matrimonio, que lles toca o Euromillóns, pero non queren que os veciños se enteren porque queren seguir mantendo a súa cousa de poder ir a andar polas tardes a la casa amigas e el poder ir xogando partida e que non influya en todo eso, pero sí que fan cousas de millonarios, fan aventuras de millonarios. Entón un día pues, van a xogar ao golf, outro día van a un balneario, outro día van a teñen un yate en Sanxenxo, outro día teñen un helicóptero e cada programa vai unha aventura como de este matrimonio que agora ten cartos e non hai problema e venga a funcionar por aí. É comedia e ten un punto de era visto tamén, como é desto de falar a cámara e ir contando a aventura e tamén queríamos que tuvera un punto de como de Georgina, sabes, de Cristiano Ronaldo, de unhas cámaras que exigen aos tipos. Pero bueno, estámonos rindo moito, estámonos pasando ben e é o que vos decía antes que eu polo menos polo feito de poder seguir facendo ficción en galego que me fai moita falta, porque ainda que fagamos series con acento que parecen gallegos, non é o mesmo, sabes? Espero que estemos a nada tamén de que nos deixen facer series en galego en Netflix, pero bueno, por agora hai que poñer acento. Hai que poñer, eu non digo poñer acento de nada. Non, é unha maravilla, porque ao principio, pois, joder, eu ainda tengo moita sorte porque creo que foi Fariña a que fixo o clip final dese cambio de hostia, que bonito é escoitar a xente do lugar onde estás grabando co acento e tal. Antes era esta cousa de neutralizar e que parecéramos todos de Valladolid, menos os de Madrid que e agora, joder, agora polo menos deixenche currar e hasta é unha cousa como a favor, millor con acento. Hasta eu fui facer unha serie a Madrid que era de justo antes de Cristo, que era de romanos. Que te comías ao protagonista, sinceramente. Unha cousa loca, pois aí hasta lle dixen, joder, que o tipo de tráfico podía ter acento distinto ao de Roma, non? E entonces decidiron, por culpa, quero dicir, estou moi orgulloso desto, por culpa miña decidiron que cada actor que viñera falara co acento, porque no Imperio Romano, dicía eu, no Imperio Romano, que era toda Europa, joder, cada un tiña que ter o seu acento, non? Entonces, pues estou moi contento de eso, viña un general e fala, castaquillo, que cosa la gallego, e joder, e falando cun acento gallego, outro con acento vasco, pues estaba, a verdad, que estou moi contento de eso. A serie non funcionou moi ben, pero a verdad que estou moi contento de eso. Pois nada, perdón por este... Nada, damos as grazas por ter participado. Vas a levarte un recordo da Piruchela. Antes de darte as gracias, que son infinitas, porque nos visitar hoxe, sabes que tens que facer antes de dedicarte a mandar? A mandar? Non sei se na política ou se en outro lugar, pero tens que mandar, claro, decidir tío que se fai non só na tele galega, sino... O problema é que se decidir eu solo iba a ser unha dictadura tamén. É que cando decides tens que decidir ti, non é o que mesmo que digo antes. A mí se me poñen no sitio non me vale que veña un a dicir non, a mellor é isto. Si, home, conselleiros, se os conselleiros valen para aconsellar, perfecto, pero non sei. Di un que conozo eu, di un que mande, con que mande ben. Sí. Así que eso, bueno,
Era unha No, bomba, porque non mo tomes meu en abuelo serio. foi alcalde, entonces ao mellor a mí por un lado pegamos un ramalazo. Levas algo, Aí é sí. Sí, sí. Non do lado que foi el, pero Daquela igual non había datos. Daquela non había datos. había un Había un caso solo. solo, sí, Había un sí, solo. foi xusto cando despois Claro. da transición, que foi alcalde en Culleredo por CD, creo, non? Ah, sería, sí. Porque habría un PP xa ou algo, non había PP. Mais ou menos. O CD sempre foi de Alianza Fraga, Popular, foi de Fraga sempre, O sempre. CDS. Sí, Sí, sí. agradecemos infinito que No, estiveras aquí por favor. e non só a tua presencia, que xa coa tua presencia xa enches o lugar, sino Sí, estou engordando. Pois túas opinións. Non te preocupes por iso, que canto máis peses máis vales. Moitas gracias. E que che queremos entregar o que digamos o noso símbolo que lle damos a toda a xente que nos visita, que, bueno, esta é a Santa Piruchela, pero que leva dentro un bolo cachado, que é o bolo de pan que se fai Pois agradezo por un montón porque creo que hai poucas cousas que me gusten máis que o pan. Mira, se aguanta perfectamente para mañá pasando con tu nai. Moitas gracias. Eu da Piruchela ten unha historia que é un personaxe ou inventaste No, a voz. a Piruchela é un lugar no río Velelle, sabes que o río Velelle atravesa todo o noso concello de Neda. E é un lugar onde adoitaban bañarse cando os rapaces e as rapazas iban ao río. Había un lugar que era moi bon para non correr perigo e tal, non? E bañabanse ali os nenos e as nenas na Piruchela. A Santa é un diseño de basicamente. Sentivo. Que é unha panadeira, en verdade é unha panadeira. Sabes que Neda é coñecida internacionalmente no mundo inteiro. Correcto. Polo pan. Certo. Eu son do lado de Carral, que é a Que tamén- competencia fuerte. Bueno, pero xa aquí non verás... No. Para nada, moito mellor o asunto vai para. Moitas gracias a todos. Moitísimas gracias. Oh, maravilla. De todas maneiras, a Piruchela era para adoptarte para ser mellor que Mira, eu non quise entrar, non quise entrar,